O éxito da Festa do Salmón pódese repetir na Feira da Sidra. Comezamos. Boas tardes, o Estradense empatou contra o Arteixo e non puido pasar a seguinte fase dos playoffs de ascenso. Aínda así, conseguiron levar o partido á prórroga, aínda que foi no último minuto cando o Arteixo xa certificou a súa victoria. Durante toda a eliminatoria, o Estradense foi un equipo que tivo a iniciativa e que emocionou. E xa iso lle sumamos que na Liga, en cuestión de poucas xornadas, pasaron de estar 12º a xogar os playoffs, podemos decir que este ano o Estradense volveu facer historia. E aí, xusto unha semana, a Estrada acolleu o Día das Letras Galegas e a Festa do Salmón. Comezando por esta última, esgotáronse as 6.000 redaccións que había e a organización xa pensa en incrementalas na próxima edición a 7.000. No apartado institucional, o teatro principal escachou as risas con Fernando Romai, quen foi o pregoeiro. Un dos momentos para o recordo foi cando o Conselleiro de Educación e Ciencia da Universidade da AFP, Ramón Rodríguez, impuxou o Salmón de Ouro. Poden ver o acto completo na canle de YouTube do Xornal da Estrada. E o éxito da Festa do Salmón espérase poder trasladalo tamén á Feira da Sidra. Vanse bater récords, vanse escanciar 5.000 litros de sidra e van estar 25 lagares. E outro dos actos que teñen completos na nosa canle de YouTube é o pregón do Día das Letras Galegas. Nel, Neves Rodríguez homenaxeou a Begoña Caamaño. Este martes ás 8 da tarde vaise presentar no MAME unha biografía da escritora homenaxeada. E saiban que poden conseguir os produtos que poden necesitar para construir unha páxina web suscribíndose a un medio en galego. É unha campaña da Asociación de Medios en Galego que remata o vindeiro domingo. Dende o pasado luns o enlace da Águia 59 na Ramallosa está pechado na súa totalidade. Isto débese a que se están facendo traballos de acondicionamento do enlace para adaptalo á súa nova realidade. Este peche durará mes e medio. Ao longo da semana fixáronse asfaltados parciais na Nacional 640. Esta é a primeira fase do proxecto de reasfaltado. O acceso á farola pola Rúa 56 tamén se viu condicionado esta semana. Debeuse ao pintado dun mural da Rapa das Bestas. A Xunta vai facer unha senda peonil entre Figueiroa e Toedo. En canto á situación da educación, membros dos 9 centros educativos públicos da Estrada acordaron solicitar unha reunión coa Xefatura Territorial de Educación e outra co Concello. Estas propostas chegan despois da manifestación do pasado 6 de maio. E esta semana, este xesto volveu ás nosas vidas. E ollo, porque se poden, a vindeira semana aproveiten para ir á praia. Os ceos despexados e a calor continuarán sendo os protagonistas. E a tempada de baño volve a ser protagonista un ano máis. Neste caso, porque nas piscinas municipais non vai haber nin os chorros de auga nin os xogos acuáticos que se prometeran unha vez remataron unhas obras de reducción do vaso grande, e no caso da praia fluvial, porque non está garantido que poida reabrir por completo o 23 de xuño. Isto débese a que non teñen un permiso de Augas de Galicia necesario para reformar as comportas. Este venres celebrouse unha nova edición do Salmón Rock. Con eles rematamos. Moitas grazas por estaren aí e vémonos a semana que ven.